Bos días a todos e a todas. Benvidos á celebración da festa do Día das Letras Galegas. Como xa sabedes, todos os 17 de maio conmemórase o Día da Nosa Lingua, xa que nesta data fai moitos anos publicáronse Cantares Gallegos, un libro moi importante da escritora Rosalía de Castro. Este ano dedicamos este día ao poeta do Courel, Uxío Nogueira. Por iso, os alumnos de terceiro ciclo fomos a visitar estas fermosas terras. Vamos logo a empezar ca nosa festa. Primeiro cantaremos todos xuntos o noso himno galego.